cando os visitantes veñan ás oficinas de turismo, que é o primeiro contacto que teñen cos concellos da provincia de Pontevedra e con todos os seus recursos, vivan xa unha experiencia. Agradecer moito a todas as traballadoras de Turismo Rías Baixas e ao Museo de Pontevedra, porque ata o mínimo detalle é idéntico a cando elas vivían aquí. As persoas poden gardar recursos turísticos e a mesa lles vai a crear toda a visita.